Contaban por aí no Twitter outro día, salía unha noticia, unha última hora. Primeiro de todo, benvidos e benvidas a este novo de Parola, pero é que esta última hora é moi importante porque din por aí o BNG presenta unha proposta que vai contra os intereses de Galicia e tamén lla tumban. Isto di Servos Galicia, que é unha conta de humor moi acertada moitas veces. A ver, eu non veño aquí a transmitir o argumentario do BNG. Eu non son militante de nada. Cando sexa, xa repetirei como un loro o que faga falta. Pero polo de agora, vamos intentar ver cal foron as posiciones con respecto ao voto negativo do BNG aos orzamentos estatais deste próximo ano 2021 que foron aprobados con maior apoio dende 2007. Eu non me considero un don galizo, Martín Sorga. Tú sí? Sí, tú sí. Hai don galizos que son piores que meter un pau po luco. Depende do pau tamén. Pero hai don galizos. Eu non me considero ainda así. Creo que a postura do BNG ten o seu sentido. A dos outros, pois ímolo valorar. O que podemos sacar en claro é que en Galicia temos 23 diputados. 10 do PSOE, 10 do PP, 2 de Unidas Podemos e 1 do BNG. Con esa tendencia que hai a respetar o voto do grupo parlamentario, realmente, independente os partidos que hai en Madrid, só temos un. Sendo obvios e sendo claros. E na investidura precisaban o BNG, por eso negociaron e fixeron un acordo que non cumpliron en absoluto. E agora, pois como non o precisaban, como tiñan a Bildu e a Esquerra, e que ven que negociasen con eles, eu perfecto, con eso estou moi de acordo. Pero o BNG estivo aí ao marxe, dixo presentamos estas enmendas, podemos negociar con vosco, e o PSOE pois estaba aí tomando un café, un PSOE, quero dicir, PSOE como persoa, que Adriana lastra cun logo. E dixo, bueno, mira, Néstor, vai comer ali un cocido que contigo non temos nada que falar. E no medio dos que pensan que os gobernos de Madrid se preocupan de Galicia, e dos que pensan que, bueno, que non, pero ainda así que non solo teñen posturas que os alonxan cada vez máis da Xunta, que quero pensar eu, está a provincia de Ourense. A provincia de Ourense que sempre discriminada, e que nestes orzamentos pois, tamén non vai ser, porque a variante do AVE non parece estar en camiño, nin sequera o que queda por construir, que é todo na provincia de Ourense. Bueno, no Estado subiron as inversións cerca dun 20%. En Galicia baixaron un 11%. Cada quen pode esgrimir os argumentos que queira, que si os orzamentos son útiles, que hai que fai falta unidade, que hai que tirar pa diante, que estamos nunha situación moi difícil, o que queiras. Pero criticar ao BNG por defender o que lle votaron, pois igual coherencia, pois igual non hai moita. Ao final, Martín, votar ao BNG ou un calquer partido que fose de aquí. Por agora só temos o BNG, non? É como apoiar ao comercio local. Porque un votante do BNG é como unha persoa que vai a comprar a tenda de esquina e fai feliz a persoa que a leva, non? E un votante do PSOE, de Unidas Podemos ou do PP podía ser unha persoa que vai ao McDonald's, que eu tamén fun, Sí, eu tamén fun ao McDonald's e algún día volverei tamén, pero vamos, que mellor que apoiar o comercio local, Martín. Sí, bueno, era unha pequena comparación aquí. O que hai que dicir tamén é que dirán como venderán os do PSOE e Unidas Podemos os orzamentos nas próximas eleccións. Hai uns deles que non están presentes ahora mesmo no panorama político galego, onde están, pero claro, presumen de Yolanda Díaz e non sei que teñen a Yolanda Díaz. Bueno, pues Yolanda Díaz, pues hai ERTEs que non están pagos, hai ingreso mínimo vital que por agora pues ninguén viu un duro, e é curioso porque deféndena porque din que é un tema moi difícil, claro, pero que opinamos entón de que Yolanda Díaz poña as mesmas excusas que Gonzalo Jácome? Ai, la burocracia, ai, es que non sei que... Estamos falando do Estado español, por favor, un pouco de respeto que hai un poderío aí.
Bueno, xa remato. Eu non lle quito legitimidade a ningún dos argumentos, pero, como dicía Iván Olmos, que hai que pensar un pouco e intentar ver o que ten de razón ambas partes, e tampouco de legitimar e decir ao puto Néstor Rego que vota en contra é un fillo de puto. Por non, o pobre Néstor, pois o tipo fixo en conciencia. Vamos a comezar cun novo capítulo de Parola, Martín. Neste ano 2020 distópico, esta unha anécdota máis que o corrobora. E mira se é distópico que o Curricé chegou ao final de La Voz, É unha cosa. Eso é tremendo. Imos entón cun novo episodio, compañeiros, compañeiras, amigos, amigas, de Parola. Si sacáis uno, patáis con nosotros. Yo soy el alcalde. ¿Cómo te apellidas, Jaco? Jacome, sí. Muy bien. O sea, para trabajar en la Diputación es tan importante estar preparado como tener amigos en el PP. Más bien lo segundo de olvidar. Vamos a contratar a orquesta e que vayan tomar un pincho. Tú flipas, nena, tú flipas. ¡Te teño que decir! Martín, que ganas tiña de verte de novo comigo. Que tal? É mutuo. É mutuo? Será mutuo. Será Sí, mutuo. pode ser que mutuo, sí. sí, a verdad, que me gusta a min. Pois vamos a ver que temos que contar, porque aquí noticias nunca faltan, así que vamos coa actualidade. Cando queiras, Martín. Aí está. Gustache a musiquiña, claro. Aí arriba, eso é. Eu como sempre do xeral. Do xeral. Do xeral? Que temos, sí, do xeral barrendo pa casa. Ajá. E que temos no xeral, pois o xulgado, segundo Praza Pública ou Nos Diario, entre outros, o xulgado nomea o Estado depositario dos bens do Pazo de Meirás, que, bueno, pois querían sempre alargar, elevar, pero no, que non. Que leven o cepillo de dentes. Eso. Pois eu traio aquí unha noticia que me deixou onte xogueado total. Resulta que hai un streamer que se chama Rifley Panini que matou a súa moza por un reto nun stream. E agora contaremos que pasou aquí, pero isto é totalmente verdade. Si, a verdade é que é bastante surrealista porque, claro, despois desa noticia eu traio a noticia de que as luces de Navidade de Ourense se retrasan unha semana máis e a verdade é que, bueno, vou subir a música porque a verdade que Sí que é verdade que tiña que telo deixado para o final. A verdade que sí. Igual foi un boom. Foi un boom. Bueno, pues ahora, despois deste boom, as primeiras nevadas se cortan estradas e deixanse en clase a 1663 estudantes. O día que neve en Ourense, de novo, porque xa ten nevado, pero bueno, neva de Pascuas en Ramos. De risa. Pois igual votamos, pedimos un desexo. Pois mira, pola miña parte, pois sí, neve, que a todos nos gusta a neve, en Ourense non, pero gustanos vela a través de vídeos da xente e fotografías. E pois, todo o mundo sabe que comezou a desescalada, entón, pois bueno, a ver que nos depara. Outra noticia que me resultou moi curiosa era que Arrimadas quere prohibir que a Irmandiña compita oficialmente. A Irmandiña é a selección galega, algo que xa non pode facer actualmente, pero Arrimadas, polo que sexa, quere confirmar todavía máis. Podes seguir ti porque as miñas noticias xa están. Ah, xa están. No, é verdad que non tiña aquí unha pequena o que pasou, que quería comentalo con máis alargadamente, que o que pasou co tema do paritorio de Verín e do expediente aberto ao xinecólogo o doutor Castrillo. Pero bueno, eso comentámoslo se nos dá tempo, se non deixámoslo por seguinte. Sígame, sí que dá tempo, pois. Desenvolvo o boom, porque Si desenvolve de Baralladis, efectivamente. Sí, que sempre está guai. Pois resulta que isto é o que eu quedei pasmao. Pois non me pispei de inglés ou americano. Pois non o sei, non me acordo. Eu creo que debe ser algo así, porque, bueno... Porque foi onte ou bastante reciente. A verdade que non é bastante reciente. Non me pispei para nada deso. Pois eu vino onte así de refilón, porque sei que eu vino porque unha rapaza restituiu un titular
destes enganosos que din unha muller morre por xeración espontánea. Sí. Entendes? Pois era unha muller morre por non sei que, bueno, non sei que excusa lle puña e a rapaza pois dicía o que pasaba, non? Que xa está ben. Dende aquí as cousas polo seu puto Pois sí, nome. tamén é Xa está ben. E, bueno, pois eu busquei un pouco máis, non houve que buscar moito máis. Pois hai un streamer que se chama Rifle Panini, non lle quero facer publicidade, pero vamos a facer mala ou todo mala que podemos facerlle, porque o tipo, o normal, estaba facendo retos. É que non me entra na cabeza. No, é que é unha cousa que xuche que tampouco me entrou. Estaba eu lavando os dentes despois de ver o tema e dixen, é que non entendo nada. Non é unha cousa que non vexo normal. Bueno, estaba, de feita a moza, estaba embarazada. Bueno, cada cousa tamén. Bueno, cada cousa cada dato que non sei, bueno. Vou non dicir porque igual matoro antes de dicilo. A cousa é que estaba facendo uns retos por cartos. Estaba facendo retos e sobre todo retos que afectaran a súa moza. Quer dizer, falle isto e douche non sei canto. Pois houve un reto que era 1.000 euros ou dólares ou o que fose por deixala en bragas no balcón. Cun frío como pode estar ahora mesmo en Lalín coa neve que hai. Non sei, é que esa cara é o que se me quedou a min. É que, a ver, fai reto, pois, esnifa canela ou faite daño a ti mesmo, pero... E a moza. Non sei. Pois a pobre coitada pois quedou no balcón e rabiou, e petou, e fixo todo o que puido a pobre muller, pero o tipo pasou dela. Porque morreu por hipotermia. Morreu por hipotermia. Joder, é que dementes xa a peña que lle di eso, que lle quenta a cabeza de tal... Pero, no, dementes de que despois claro, é que a min posme por Twitter, ei, tío, na seguinte sección podería cortar un dedo a Iván. Vale, porque pode haber algún trallao que diga eso, pero eu tamén como persoa podo pues, claro, decir, bueno, este tío está un pouco mal, non o vou facer. Efectivamente. Pois non foi así. O tipo estaba aceptando calquer cousa co tal dos cartos e a cousa é, tú dirías, claro, o tipo xa non ten os dedos de frente, pero polo menos ao ver que a tipa estaba como estaba, cortaría o stream. Pois non foi así. No, que ademais tamén en live. Abriu o balcón, viu unha como estaba, meteu unha pa dentro do sofá, diante da cámara do stream, e continuou co seu stream. E estaba a rapaza aí un pouco, bueno, pois un pouco off. Bueno, eu que sei, que merecemos coronavirus e merecemos cosas peores para que non haxa máis humanos. Para que esa xente desapareza. Quero deixalo a un lado porque isto é unha burrada que quería contar porque me quedei onte estupefacto ante esta locura, que claro, é máis locura porque se retransmite, pero isto pasa a cada ano, ahora creo que levamos 40 víctimas, non? Non me acordo, igual estou dicindo unha cifra mal. Creo que sí. E isto pasa pero non é streameado. Xa, pasan as mesmas burradas pero sin ser streameadas. Así que, bueno, pues solo para tener un pequeno de conciencia, e bueno, pues hola, non mates mulleres por ser mulleres. Moitísimas gracias. Sí, menos por diversión, por cartos ou por... Bueno, que puto morbo temos os seres humanos. E esa é a cousa, que ninguén chamou a policía despois. A verdade que estamos enfermos da puta cabeza. Pero bueno, en fin. Bueno, vamos pasar a un tema un pouco máis cotidiano, un pouco máis cotidiano, o tema das nevadas. Que decían aquí, deixouse en clase a 1.663 estudantes, quintas son, vendeles, que bo día levaron onte, a más que triste. Chegando a unha ponte da Constitución, pois 25 días en clase, que pena, que peniña. Pois a cousa é que aquí non sei cando foi a última vez que nevou aquí na cidade. Porque bueno, todos sabemos que Ourense é unha sartén e ten unha altura moi baixa, quero dicir, para estar na zona na que está 120, 130 metros. É moi pouco. O Cubi de Vigo está máis alto que Ourense, quero dicir, non é moi difícil estar máis alto que Ourense. Ourense é un val e estamos moi hondos e, bueno, por eso tampouco non é tan fácil que neve aquí, pero si hai arriba. E ainda así tampouco nevou moi cerca. Sí, aquí, non moi longe, non aquí... En Trelle, por exemplo, no meu pueblo, claro, a veces neva, quero dicir, é máis normal que neve cada ano, algunha vez neva. Pero aquí nunca. E aquí o día que neve... A última vez foi 2008, 2007. Pero sí que fai... Sí que estábamos no Vives. Sí que estábamos. Eu estaba dormindo aquí, cando ainda estaba a miña abuela aquí,
eu estaba, a veces me quedaba a dormir con ela, estaba nunha habitación, e de repente abriu ela a persiana e dixo, mira, vai, non sei. Claro, me acordo de esa mañá, digo, pero que esta maravela, nunca tal vin, non sei que... E había unha vez que fomos xogar aí ao Vives, ou non? Como? Que hubo unha vez que fomos ao colegio, pero só a xogar ali, quer decir, fomos igualmente. Claro, foi esa vez. Bueno, foi pues sí, a vez que estamos aí xogando que cuajou ben. Bueno, Sí, sí, a ver, era máis xeo que outra cousa. Sí. Pero claro, ese día eu que collí o bus, pois o bus tardara, non sei, igual unha hora e media en chegar, e chegamos ao colexio, bueno, o colexio foi, os profesores dixeron, veña, este rapaz aquí non van ver neve nunca máis, saí de aí a xogar e a partir de a rodilla, a partir de todo. Pois efectivamente, Pero foi foi ademais nevadas que non foron, que decir, unhas boas nevadas foron, ademais Non foi tonterías. que non é tan habitual. Hai que dicir que inda que decembro eu sempre asociei con inverno, seguimos en outono todavía, É verdade. E a zona máis de neve suele ser enero, xaneiro. Sí. Son as datas, polo menos o que eu teño visto cada ano de Son as verano. datas nas que vas ti a Vaqueira Bereta a esquiar, non? Sí. A tirar, efectivamente. Eu non fixe nada disso na miña vida. Eu tampouco. O máis que fixen Eu foi coller Eu no unha Pazolandia. un trineo, unha chaqueta, unha merda que tuveras e botala tal escorregar por e aí. escorregar por aí abaixo. Eu poucas veces fun a neve, en verdad. Queda Eu ainda comentario, fun, acórdome comentario de- triste. Ali a Manzaneda, que a Manzaneda e botar polo camiño. Botar O momento que eu tuve que abrir a porta e a estrada de Manzaneda é bastante interesante. E de cuidado, claro, normal tamén. Pero bueno, sí, e Normal neve, tamén, pero bueno, poden arreglar esa estrada porque ademais é punto turístico sí, tamén é verdad. que de broma, pero non de broma, porque E a Deputación que meta un pouco de A última carta. vez que fun estaba en Telemiño aínda. E fóramos gravar, bueno, a región fai un stage pos equipos deportivos. Sí. Que pues, regalalles un fin de semana, unha semana ali no hotel, e claro, como teñen campos de fútbol e teñen pistas e tal, pois están ali. E eu fora a gravar, non recordo se era o barco, os xuvenis do barco, non sei, que estaban ali. Sí. E para chegar ali, é que de Tribes para lá, aquilo é É unha festa. aquilo é yermo. Entón, pois eso, non estaba mal arreglar esa estrada. Temos que ir facer máis de parolas castrexos por zonas así. Por aí. Estaba Estaba ben. malo que hai que editalos. Eso é o problema que Claro, teño, hai pero que é que anda que non hai sitios que podemos ir ver Hai ali. sitios chulos. A zona do barco eu non a vi nunca. Do barco O zona do Valdeorras. barco, penso que un E par de veces contadas a tamén moi boa pinta. Toda a zona lucense, non lucense, pero a zona de Tellado de Lousa. Sí. Sí. A min Estaba pensando no mismo, sí. Eu creo que a min encántame esa zona. Pero bueno, Son zonas bonitas. xa ver aquí. Sí. Moito Vigo de Dios. Vigo vai polo carallo. A Vigo. Moita zona costera, de moita xente. No, a vamos Vigo ali non a- me interesa. Outra cousa, bueno, comenta tú algo do que teñas. Seguridade COVID. No, pois vamos A a ver. desescalada. O xulgado, xulgado xulgado. dicindo, vamos a ver. Xa está ben. Xa está ben. Parade de tocar os collós. Sí. A semana que ven entregades o que tedes que entregar. Sí. Porque ao parecer, bueno, estaban ali na porta con moitísimos camión, moitísimas cosas e dixen, que acontece aquí? Estos fachas de mierda, que está pasando? Entón, pues, vamos a ver, paciencia. Aquí imos inventariar o que hai aquí e nos xa decidiremos que pertence ao ben de interés cultural e que é voso. Que de momento deixan ir buscar, pois, as cousas máis cotiáns. Que a min faime gracia porque ali de verdade vivirían, quero dicir, tanta propiedade ten a familia Franco. Non sei, pero de verdade para ir con moitos camións, É non que sei. imagínate que a miña casa de Trelle fora un pazo destes mo tuveran que quitar, pois ahora mesmo dime, pois colle cosas cotiáns, pois tampouco teño tantísima cousa, que decir, sobre todo teño ferrallada, cousiñas así. As tixolas non as vas tirar. Pero sobre todo, vamos a ver, eu teño solos a casa, pero esta xente que debe ter propiedades por todos os lados. Si, onde non ten casa. Sí, Claro. claro, sabe Dios, o mellor que obras ou que cuadros ali e tal, e dixeron, no, que temos que ir buscar Igual uns cepillos ou... Claro, cando te das conta non tes nada, chegas ali e tes a tarima flotante e eu que tes ali, Grazas. E a pedra, porque non A a pedra, non lle apetecía levala. porque non a dan levado, que senón... Que carallo. Entón, de claro. xente. Hai que porlle frenos, fachas hai que porlle frenos porque... É que teña que vir o xulgado cando eles saben que xa se vai chegar un momento, bueno, Sí, queres no. aferrar, o Sí. carallo. Pero bueno, tamén resultoume moi curiosa esta noticia cando busquei, estaba buscando, e non tiña ninguna pretensión. Pero de repente atopeina e de primeiro non iba a apuntar. Pero Lina dixen, isto é curiosísimo. Isto ten... Non é que teña moitísima chicha, pero vamos a ver. O tema das seleccións. Eu creo que é algo parecido ao dereito que ten un territorio a presentarse a concursos determinados, eu que sei. Por exemplo, Gibraltar, Gales, Escocia e as Illas Feroe
son territorios que teñen dereito a ter unha selección e presentarse ao mesmo nivel que España, por exemplo, Sí. a competicións deportivas. E Arrimadas, pois quería ainda non poden, de feito, fai non sei en que negociacións, pero unha das negociacións do PNV co goberno era que a selección vasca de diferentes deportes pudese presentarse ao mesmo nivel que a española. Non sei se creo que non está permitido polo que di este artículo en Nos Diario, pero Arrimadas presentou unha proposición non de lei no Congreso para ainda máis dicir, oye, que non, Mira, que a Irmandiña ou a selección catalana ou a vasca A mí non me xunte de saber gantiños e a Iago Aspas e su puta madre, no, que non me gusta, que non me gusta a selección que galega. non, é solo la roja e la roja. A rojilla e que me gusta a mi España. Que non lle hubo unha vez nunha entrevista que Albert Rivera tuvo que ou non sei se fora a Bascal, eu creo, bueno, non é que se distinga moito tampouco. Dun a outro. Dun a outro, pero no tema deste de la roja non lles gustaba, polo que fose. Chamar a selección española la roja, de uns Traes arrepíos. eses arrepíos desagradables. non lle apetecía, pero bueno, isto que É que é enfermiza, verdad? É enfermizo. Sí. Pero que non tras outras cosas que ten De que pensar. Que máis che dá que Bergantiño sexa capitán da puta selección galega. Pero bueno. Último partido que a selección galega, quer dicir, inda que non se pode presentar, existe, non? selección, eso xe iba a falar, o último E que- partido e que, que recordo, o mellor Xoga meto con a outras comunidades ou non? meto a gamba moitísimo, pero o último partido que recordo da selección galega foi botalle 3 anos, 4, máis ou menos, e foi contra Venezuela en Riazor, empataron a 1. Pois debe ser, a selección venezolana. creo que algo así lin, oficial. debeu ser das últimas veces que fixeron algo das seleccións así, igual que- foi cando prohibiron, non sei, que que non de teño feito ni idea, foi eso, non nos dicía tampouco no artículo. Foi o último partido que recordo, penso que non xogaron máis. E eso. Bueno, que joder, Arrimada está enfermita, que lle molesta as putas seleccións. xa me dirá ela, bueno, que En lle fin. importará ao final. En fin. Bueno, levamos ahora 22 minutos e que pasamos a túa Sí, a bueno, túa sección. Comentar que normalmente, últimamente estábamos falando moi ben de Jácome. Estábamos falando moi ben de estábamos, Jácome. Sí, Tú crees? as últimas tendencias era falando ben de Jácome, defendendo, tal. Bueno, sí, dentro do que Pero cabe. esta vez, vamos a ver, levábamos un mes xa cas luces postas, despois non era un mes, pois cando volva a hostalería, pois xa poñemos as luces, pero claro, non hai luces por ningún lado. Aquí xa están postas. A plazas, aquí están. Aquí en Barbadas Porque están. Barbadas é un mundo distinto. Sí, mundo Pero diferente. a plaza a semana que ven, e claro, el bota a culpa a empresa que ten a xudicación, non sei que, Pois sabes que botando largas. sabes- Son 300.000 euros son luces. Sí. Eu quero pensar que detalle a favor de Jácome na Cuña, no barrio da Cuña, na Avenida Zamora paraban. Non puñan máis luces o ano pasado. A que decir en anos anteriores. Sí. Ah, Con Jácome, ya con... a Cuña está iluminada no Nadal. Bueno, E eso me gusta mucho. De feito, na seguinte vou non votar. Xa me jodería, pero nada, e eso que... quero moito saber cal será os resultados das próximas eleccións, pero bueno, ainda queda moito que andar. O tema é que eu iba a decir que a Xunta puxo unha luz de Xacobeo 21, un cartel tipo luz Navidad, Sí. Xacobeo 2021, no barrio del Pilar de Madrid. Que é un barrio que se caracteriza por ter rúas e plazas e tal con nomes de castellanizados, deturpados de localidades galegas. Ten a Praza Ginzo de Limia, por exemplo. Que me gusta a min. A Rúa Temos que fazer un de Betanzos. parola ali sentados a chantar. Ali sentar no barrio. Sí. E sei que nese barrio non lle puxaron iluminación nin nada os de Madrid, pero sí que chegou un cartel de Xacobeo 21. Claro, Ali chegou a Fíxome Xunta. moita gracia porque cando instalaron bueno, vino no telexornal da Galega. Eso. E fíxome moita gracia, sí. Sí, eu vi Sí. nun Twitter só. E fíxome moitísima gracia porque non se puderon esperar a facer a intervención ou gravar eses recursos e que non se ve. Non se ve porque xusto está pasando un puto autobús e fíxome moita gracia. En serio. Porque claro, anunciando tal cual, claro, O sea, que mandaron, eu que sei, mandaron a calquera ali a gravalo porque ali, Claro. non sei, teñen delegación os da Galega en Madrid. meterán. No, e fixeron ali O programa este un de falso- Conexión Madrid tamén. un falso directo ou tal e cual, estaba o tío falando e xusto no momento que fala, pois está cruzando un autobús e prácticamente non se ve nada do cartel. Que nada, que detalle que me fixo gracia. Sí. Bueno, pois pasamos a túa sección. Pasamos a mi Traes algo moi sección. interesante. Moi interesante ademais. Bueno, moi pois vamos interesante. alá. Imos que a sección de Martín Sorga, que non se chama de outra maneira, que ti saberás porque eu non.
Bueno, contame, Mardín. Semana grande. Semana grande. Semana grande porque... Que Por que tes Un que? imaxes de Charizard? Non é Charizard, de é Charmander o... ou Non, non que é o- Charmander, é un Dragonite. Bueno, na Xa lista, se na me lista de escapa. reproducción cas sintonías que escoitades, pois teño o mítico Calla Catalufo que non escucho el himno de mi Españita, pois o Dragonite, bueno, tampouco son máximo tal. Semana grande. Semana grande porque chegou a Spotify, chegou o resumo. Chegou o resumo de Spotify. 2020. E con eso, pois chegou a xente ca súa alegría, que dixo, pois Estueches debullando por internet. vou compartir os meus gustos, o que máis escoitei, porque cada un nas súas putas redes fai o que quere. Sí. E claro, tamén é época de... Eu situmo desa parte. Eu non subín nada, pero eu situme da parte de... A ver, que che gusta a novedades Carmiña, que che gusta el Fari, comparte, que escoitaches la mandanga 25.000 minutos. Pois comparte, que sí, a tope con eso. Sí. O que non é a tope que a xente, que ya vimos vuestra música, que nos importa unha mierda. En sempre me dá moita vergonza porque escoito cantidade A ver, ferrallada. Bueno, pero non pasa nada, compártelo e punto. Pero a xente que, non sei, que vai de alternativa, que vai de, mirade que diferente, solo quero chamar a atención porque teño moitísimas carencias. Pois xa está ben. Gran definición, xa está. E eu, claro, pois non vou da posición do ofendidito porque eu non subín o meu resumo. Xa. Por qué? Bueno, porque Bueno, eu adiante. utilizo un Spotify, pois, non vou dicir en alto porque se queren moi facilmente tiranme a conta, pero bueno, eu utilizo Spotify. Ajá. Polo que sexa é unha versión de 2016. Entón, claro, É outros... unha versión de 2016, o sea Sí. que tamén te deu pereza incluso buscar unha nova No, versión. porque moi complicado. Porque outros anos, de feito o ano pasado, saíamos do resume e fíxeno pois perfectamente. Pero este ano tuveron que darlle unha volta. Dixeron, aquí hai moitas contas de Spotify de 2016. Entón dixeron, bueno, pois imos por algunha traba. E este ano non había forma. Entraba dende a web, dende o móvil, dende o tal, e digo, voume por moi triste, porque tanto me daba compartilo ou non, pero facíame ilusión ver cantos minutos escoitara. Entón, que pasa? Bueno, pois cheguei a un tuit no que un rapaz puña, pois mira, eu teño esta maravela do estado actual, da versión actual, e eu dixen, ai. Entón, que vou facer? Porque son un puto notas. Pois imos facer aquí, En directo. imos ver o meu resumo Hostia, que ben. o puto rap, vou facer o meu rap aquí, Pois mira, vamos. parece che ben. Vamos, veña. O que teño que facer, E logo. obviamente, teño que ir rápido, porque penso que son unha musiquiña e non quero... No, é como unhas stories, entón podelo controlar. Vale, entón teño que andar a modo. Bueno, claro, está o volumen baixado. Entón, pois nada, aquí vense moitísimas cousas. Sí. Isto é super radiofónico. Sí. No, Non, tens que irlo contando. E vaime contar o resumo. 2020 claro. en resumo. Claro, bueno, aquí merdas predeterminadas que non Sí, me interesan. merdas pero a ver, de este año foi unha mierda, Sí, pero dime aquí estamos dime nosotros. cousiñas, que non son aquí Xa míos. estamos chegando. Oye, un dato. 337. 337. A ver, que é isto bo? Que son os artistas, os xéneros? Artistas, 337 artistas. En 2020. Pero é como, a ver, isto non se pode parar, si podes parar. Non é como unha burrada. 337. Ti fixéchelo. Eu sí, e a verdade é que non me acordo. Ahora mesmo, se tuvera que 337. mirar, creo que xa non podo repetirlo. A mí parece unha burrada, pero bueno. A min púxome... Eu sigo. Si, dalle. Ahora vai o dos xéneros. 250 xéneros, 112 novos este ano. Pareceme unha burrada tamén porque eu escoito sempre o mesmo. Non Aí va, mira. A ver. Aí salíame un en gallego. Trap latino, pop, rap, Spanish pop, estándar. rap. A mí o trap de primeiro me sale. Eu pero- Soraya sempre me gustou, escoitar a Soraya. Entón é normal que saia aí. Spanish pop. Pero que pareceme un animal de moitísimos artistas porque a min quitasme de Bad Bunny, de Berto, de Ortiga, de Soraya e del Fari. No, eu realmente sí que escoito... Bueno. No número 5 tiña gallego. Gallego. En galego, sí. Somos un xénero, é certo. Sí. A ver, que me pongo aquí. Unha canción que te ha acompañado, bueno, para quen coñeza de la Fuente, pois tivo un proxecto que se ou ten, Que te estás findo que se chama Taifallala, e pois sacou un álbum a principios do ano que eu pois puxen en bucle e é unha das cancións que é El Bosque, pois obviamente é a canción que máis escoitei. Vale, isto non me interesa porque fálame máis da canción. Aí os reforzos. Eu quero ver a miña lista, a miña listiña de cancións que máis escoitei. Vale. Pero todo o disco As del... tres primeiras son do disco ese de La Fuente. A número 4, extrañame que non haxa ningún Berto aquí, pero bueno, non son... É verdade, teño que confesar que os Berto non os escoitei moito en repeat.
Sobre todo este Pois eu ano, sí. porque o disco seu non me enamorou, que decía, a min gustoume a tope, pero a min encantaba amolecer e tal e cual, e eu sí que o escoitei moito, pero xa era 2019. Bueno, pois eu este ano tamén, e por eso me extraña que non os ten, pero bueno, nos tres primeiros está Taifa Ayala de la Fuente, basicamente, e no cuarto e no quinto pois está Ortiga, que non me extraña. O Solar é Que costumbre. tal está aí de la Fuente neso? A min gustame bastante. Sí, gustame bastante. Vaise, non é tanto trap, tira máis por rock, Está ben? con reminiscencias, bueno, con sus cositas andaluzas, tal e igual. Está ben. Pero gustame bastante. A ver, que máis me fala aquí? A playlist, bueno, a playlist, que eso non me interesa. Parece que se te dá bien escuchar aunque tu ex opine lo contrario. Me cagan días, Acábame de facer bastante gracia. En total has pasado 1900 minutos escoitando podcast. Sí, a verdade que sí. E que A ver, escoitache? cale o que máis escoitei. Nadie sabe nada. Non sabe nada. Bueno, pois non me extraña. Eu foi, en 2018 escoiteinos, pero todos os que había, ahora non escoito casi nada. Escoiteinos moito. En comparación... Eso é unha encuesta. Que década? Eu diría que os 2000. Eu dixen 80 se foi 2000. Eu diría que lo has clavado, Aí sí, está. sí son. É que son eu literal, non me vou coñecer eu. É que escoitei Ghost and Stuff, bueno, de Deadmau5. Era unha enquisa sobre que década querías, bueno, se o Efectivamente. fixastes, querías que escoitaras máis. Eu dixera os 80, díxome 2000. Quen estivo ao e ela meu acertou. lado? Quen estivo ao meu lado? Bueno, outro Taifa Ayala, Bad Bunny, De La Fuente ou Kanye West. Eu diría De La Fuente. De la Fuente, non? Obviamente. Te conoces bien. Te conoces claro, bien, gracias. se soy yo. Que soy yo literal. De La Fuente, perfecto. Ajá. Efectivamente. Entre os 0,5 máis fiéis, sí. Desde la Fuente? Ujú. Hostia, Home, que pensas? casi nada. 738 artistas, os artistas máis escoitados. De La Fuente primeiro, Bad Bunny segundo, Taifa Ayala, que é De La Fuente terceiro, Kanye West e Cruz Cafuné. Hostia. Cruz Cafuné. Kanye West. Hostia, pero non escoito nada. Me gusta a min, sí. Vou de matao. E a ver que Tuvo, máis. ainda tuvo algúns votos nas eleccións americanas. Sí, pero bueno. Pero Ah, xa acabou. E agora sale má mítica listiña. Bueno, pois mira, 20.000 minutos, que me parece... Son 29.000, creo que era. Non son matemático, pero 20.000 po ano que foi, po encerrado que estivemos na casa, pareceme bastante pouco. É pouco, é pouco. Bastante pouco, pero Pouco, bueno. coñezo, non sei se foi Eduardo, pero tamén eu coñezo a xente. Eduardo, por exemplo, tiña creo 60.000, unha cousa así, pero Eduardo pon o Spotify no ordenador e vaise cagar ou vai non sei que, no, deixa pero ir teño reproducindo. escoitado bastante, 20.000 minutos son bastante poucos. Mm. E nada, pois, aquí fixen o meu, que me gusta a min e teño unha cara que No, que, está ben, piso, está ben, porque pero a está ver, non acaba aquí. Como É logo. de tempo imos perfectos. Sí, de tempo imos ben. Non acaba aquí porque parecíame un pouco mal vir aquí a xente a contarlle a miña puta vida. Primeiro de todo, na miña sección, o que teño que facer é coller a miña mochiliña, Ajá. abro Está collendo esa mochila, unha mochila bastante cuca. unha mochila Unha cuca, e, pois non, simplemente, escoítase Que vaya palabra escollemos, o de cuca e ve unha cabeza a cousas, pero bueno. Cuca, la cuca, non la pinga. Toma, por favor. Ah, la Abrina, mascarela. la mascarela de 100.000 que lle debo, pero unha simbólica la mascarela. Está ben. Pero cuidado, porque tes a opción de gañar unha moi especial. E logo, Aquí tes un xogo un xoguiño. que non é un acertar do sitio ou, A ver. pero é relacionado cas restriccións e son simplemente tres A ver se me vas cuestións. Son tres cuestións. Veña, vamos alá. E mira que ben. Estou emocionado, Super radiofónico. Sí. Vale. Estamos en Pontevedra. Sí. Eu son José Antonio. José Antonio. E, José Mourinho. a pesar de que, bueno, está Dora, inda que aquí agora mesmo Dora non Ahora está, mesmo Dora leva unha mañá que Dora está de descanso. xeralmente mal tempo. Sí. Mal tempo. Pero hoxe pola tarde Uh a min Meteo Galicia dime, mira, se vas a Marín tomar algo co teu puto pai, tes un tempo Caraludo. de putísima madre. Mm. Entón, eu que son de Pontevedra podo ir co meu pai a Marín tomar algo? Sí, porque Marín está pechado con Pontevedra. Pois xa está. Cortitas e al pie, así como me gusta, perfecto, vale, moi ben. Estás máis cerca desa mascarela super guai Pexa One. que non é Vete pa aquí, que te vas sempre pa... que non é tan guai, en Non é verdad. tan guai. Chafáchesmo porque tes unha igual, pero non pasa nada. Da igual, que son poucas sempre. E ti e eu? Que? Nos ahora mesmo? Podemos ir xa tarde se nos apetece ata Chantada a tomar algo? Ata Chantada creo que sí que podemos ir. Uh -huh. Porque Chantada creo que non está pechado. E se queremos levar os Adriáns, Os Adriáns? sí, e a Pablo? Eso serían 6, 7... No, seríamos 5 persoas, non? Uh -huh.
E 5 persoas creo que xa non poderíamos ser porque son 4 de máximo, non? Ou non? Son 6. Son 6 de máximo. Non tengo unhas rachas. Bueno, pero non pasa nada. Está bastante cerca a mascarilla. E se queremos ir a tomar algo con Martiño? Martiño Alfonso. E aí está a pregunta, porque non sabemos de onde carallo eres, así que non sabemos realmente Pero a mascarilla vai a levar. Isto é unha chanza. Pero Había tú- que falar del e eu metino a calzado. Xa, e el na súa ubicación de Twitter ten Lugo ou non ten Lugo? Ten Lugo, é que nunca me fixei. Entón, E logo tú, é que claro, onte decía o Martiño. Sí, na ubicación de Twitter. Lugo, sí, claro. Pero Lugo, Galicia. Lugo, Vale, pode ser provincia. Claro. Bueno, eu sobreentendo que era ciudad. Pero igual non, porque el Cidade, porque el- comparte moito de que está Moito no pueblo rural, facendo carallada, moito sí. rural, pero pode ser arredores. Pode ser, no porque no cinturón. Iba a dicir, porque Lugo solo está pechado en solitario, eu creo que a razón principal é porque é un concello moi grande. E pilla moito máis que a cidade que a zona Entón urbana. pode ser que, bueno, xa confirmas. Se queres, que ao mellor di, pues, Lugo e, ten a un- e a vos que, hostia, vos vou dicir onde son. Lugo ten un peche perimetral que só é o concello de Lugo. Pois, non sei. Nunca saberemos se podemos ir tomar algo con el. Porque Con non Martiño sabemos Alfonso, onde. pues Martiño, Pero confírmanos si eres de Lugo, que decir, Había- non nos digas a túa calle ou non sei que, pero Que tamén podes, se tamén queres. podes, si queres, vamos, tomar un... Pero bueno, mira, perfecto. Uns cacharros. Había que falar de ti e falamos de ti, mira. Está moi ben hilado, xa me dixo antes de está moi ben, empezar a verdad que está o tiña moi ben fiado. Está moi ben fiado. Eh, E xa nada, despois por mensaxe directa xa che pasamos o que nos debes e tal. Pero, bueno, pues veña doucha, claro que sí. Pues, Unha mascarela. Claro, eu collín a bolsiña das mascarelas e dixen, coño, pero prechiña, Unha O negra. Iván custa yo prechiño, pero claro, tes 14 aí negras, entón... Unha máscara preta. Pero bueno, Martín Sorga sempre pagas as Está ben, débedas. está ben, eu agradezo. E bueno, un poquinho de Spotify, un poquinho Obrigado, de estou. un poquinho de sección boa, Está ben. Con- E este xogo das restriccións gústame. Mola, está que moi sí. ben, Que Porque, pasa que, porque claro. controlo máis, pero se me pos as localidades... O que pasa que, Había claro, que xogar cas comarcas tamén un pouco, alguna cousa así, algo máis asequible. que che gusta o solnés. A min gustamos. E temos que anunciar, bueno, podemos anunciarlo ahora nas recomendacións, vale? O tema de que podemos facer algo quizáis no día de Nadal. No día de, bueno, pues podemos pasar a recomendacións que pode ser de doutros, noso, de que non sexa. De quen sexa. De quen Imos sexa. entón co franquismo galego, que é a sección na que non facemos outra cousa que impoñer el gallego. Así que imos a la Martín. Adiante. Vale, pois imos remantando, entón estamos ahora mismo a 38 minutos. Que tes para compartir? Que bo timing, Que bo timing. Que bo la timing e non que é. mañá tan productiva, Bueno, non tanto porque Indo foi un con desastre o algún- tema luces, foi un desastre, pero bueno. con algún problemiña que outro, Sí. pero ben resolto e Bueno, en que resolto, magnífica se volta. tú crees que estas son as mellores luces que podemos adquirir no mercado, Eu digo sí. tú dices Eu digo sí. Pois eu traio xoguiños, empezo eu, vamos. Dalle. Traio xoguiños, ou queres comentar primeiro o noso? Sí, pois temos a intención, Ajá. que en principio é sólida, porque non teríamos ningún problema en facelo, Non. de que o día de Nadal O día de nada. fagamos un directo. Ujú. Claro que non será a mesma dinámica que isto, será unha cousa relaxada, pois que queirades comentar connosco, nos Como queres falaremos. facelo aquí? Nos come- aquí ou cada un na súa puta aquí, casa? aquí, Vale. sí. Traemos unha comida, comemos Unha algo. comida, unha Facemos unha papalota. comida, incluso podemos retransmitilo, bueno, sería máis complicado, pero casera. A Fagamos- comida, facemos retransmitir nós. a comida tamén. Facer a comida, o sea, retransmitilo de comer aquí nós, como se fora unha comida de Nadal. Mm. Pois aquí que despois estamos uns licorcitos. No, Aquí ben vai. Bueno, pero sí, unha cousa así relaxada, porque queiran pasar a tarde de Nadal, que suele ser unha tarde para min, polo menos así un pouco amodorrada, un pouco Apagada de despois da comida. Esa tarde cando era máis novo era máis de para xogar cos regalos sempre. Sí. Era unha tarde vir de a tal e dicir, ai, el regalito que te venías directo de la casa de la abuela e a xogar con tu El Achoman. con teu videoxogo tamén que el fos. Achoman, sí, sí. Pero bueno, quen queira estar, xa o anunciaremos, Sí. e quizáis traíamos alguén telemáticamente. Sí, pode ser que sí. Bueno, a cousa é que o día de Nadal tedes unha pequena cita con De Parola.
Aparte diso, Martín, as túas recomendacións. Aparte deso, bueno, traio xoguiños. Traio vos xoguiños, Xogos? pero xogos cunha boa causa, un trasfondo bonito, non? E é que a Federación de Don Bosco, a Federación Galega de Asociacións Xuvenis, xunto coa colaboración do equipo de Team Sports, de Team Sports, que dices? De eSports, non, dos Electric Sports, Electronic. Que pasa? Están pasando cousas aí. Eu acabo de topar nesta mesa unha libreta que... Hai cousas aí, porque sí, bueno. Pois, a Asociación Galega Don Bosco, en colaboración con Kings Dragon, Sí, que sempre Kings Dragons, o equipo de eSports, pois trainos unha serie de partidas solidarias con un tío todo rayado, Non entendo nada que fai aquí. que basicamente pois é unha operación Kilo, que todos coñecemos, as recoletas de alimentos que se fan por a estas alturas para a xente pois que o está pasando por desgraza peor. Sí. Como fan? Comezan hoxe, que de feito xa estou facendo o clip para subilo, porque comezan, Xa estou facendo- comezan hoxe 5 de decembro entre as 5 e as 8, as horas, as 5, as 6, as 7 e as 8. Mírame a cámara, Vai Martín, xogar. mírame a cámara que miramos moito para a pantalla. Ok, si, miro moito para min, que gustame moitísimo. Pero bueno, van xogar a Fortnite, a Valorant, o LoL e o Among Us. Cal é o teu xogo favorito destes? Among Us, LOL, Valorant, Fortnite. Pois creo que está entre o LOL e o Fortnite. Eu penso que o LoL. O Fortnite, bueno, moita tralla lle demos. Lle dei demos, eu tamén, pero ahora o LOL. estaría totalmente perdido. De feito, Adrián, que é un dos comentaristas, Aí un está, caster, Adrián. tamén tuvo que mirar, documentarse un pouco, porque a saber, eu non teño nin idea É de que- como está ahora o Fortnite. Eu xoguei fai pouco, pero Xa hai pouco. xoguei un par de partidas fai pouco, pero vamos. Fai, bueno, hai Pero non sei, bastante sí, tempo. bastante perdido. Pois eso. Hoxe van xogar esa serie de partidas e despois, mañá domingo, o 6, o domingo 13 e o domingo 20 van xogar torneos en sí. Hoxe é un pouquiño un mix Pouco, e van facer torneos o 6, o 13 e o 12, o 6 é de Fortnite, o 13 de Valorant e o 20 de LoL, se me parece. Se me parece. Non sei falar, se non me equivoco. Entón, pois eso, se vos queredes anotar, pois vai mediante donacións, e xa vos deixamos o perfil de Kings Dragon, bueno, enlaces de Don Bosco, aquí, sempre que se poida arrimar sí. nestas circunstancias, pois sempre está ben. Moi ben. Pois eu traio o produto meu. Produto meu, Claro, autóctono. traio de recomendación, ainda que non sei se que para cando subamos este episodio estará listo, pero bueno, é bueno recomendar igualmente porque esta E semana anuncia ou deixa o caer que ven pronto. Esta semana, máis pronto que tarde, estará disponible un podcast que eu fixen para o meu TFG e que eu creo que merece ser escoitada, menos botarlle unha escoitada, que é curioso porque hai pouco, que sempre decimos hai pouco. Si, eu tiro moito de fai. Hai pouco tempo fixeron unha charla tamén no Interplay, no Carballo Interplay, a que non nos invitaron, porque últimamente Porque non podíamos. somos os outsiders Porque, sí, do audiovisual que nos gusta nos, da rede galega. Non Bueno, asistir nin ser premiados a nada. non merecemos. aparte de eso. Non merecemos. Fixeron unha charla de podcast cos invitados que, con moitos deles, os que eu entrevistei neste mesmo podcast. É un podcast para falar con xente que fai podcast en galego e falo sobre podcast con eles, facendo un podcast. E a min collicherme para falar ou tampouco? Sí, Tampouco me sí, hostia, sí, efectivamente, verdad, sale na conclusión. Bueno, son 5 entrevistas. Tamén participa Martín e para establecer un contexto sobre como está o podcast en galego. Faltan moitos porque cando os gravei ainda non saliran todos os que están agora, porque nestes últimos meses agromaron moitísimos podcasts. Por sorte, está fantástico. E están entre eso, Te con Gotas, está na Lingua que o fixeron na revista 20 e bueno, están así unha pequena selección que o quixen facer, que me criticaron a presentación do TFG que era un pouco arbitraria e ten toda a razón. Sí. Bueno, pois mira, sí. Pues non sí, me escondo. Pois non me escondo, te tiñas toda a razón. Pero bueno, eu creo que ademais é un podcast técnicamente que quedou moi chulo e que si que debemos meter unha escoitada e se ten unha reproducción, pois damos unha segunda temporada tamén. Non me digo eu. Eu escoiteino. A min pasoumo, foimo pasando a medida que eu facía, eu recomendo volo tamén.
Así que, a ver. Pois o Metapodcast, moi pronto nos seus ouvidos, queridas ouvintes ou compañeiros, compañeiras. Seguidores de Parola, que ata aquí un episodio máis. Un episodio máis. 45 minutos, momento perfecto para marchar. Canónico, bastante de xeito. E moitísimas gracias a todos. Nada, sí, Estamos moi gracias. contentos, como sempre. Grazas polo apoio, grazas por, bueno, se nos queren seguir. Me gusta en Twitter, un me gustiña unha de cando cousiña. en vez, sí. Se queredes que fagamos un Instagram para darlle máis traballo a Martín, pois tamén... Se non queredes non pasa nada. De feito, tampouco quero. Pero nada, en Twitter de _parola, en TikTok de _parola. Nada, podedes seguir, que estamos cerca dos 1000 seguidores. A ver si... Quedan 20 ou menos de 20, entón, vale, vou subir este clip. A final de ano temos que estar nos No. 1500. No, vou subir, non me dices moito. Vou subir este clip xa definitivamente e con este clip, Ten que chegar. cando suba, esa mesma tarde ou esa mesma noite, eu quero ver 1000 seguidores na nosa. Eu quero verlo, porque senón eu quero velos. Estarei na vosa casa con coitelo. Efectivamente, sí. Moi ben. E eso. Pois ata o vindeiro programa, Martín, vai poñendo aí a sintonía. Queres que poña a sintonía? Poño. Marchámonos de aquí ata o próximo programa. Moitísimas gracias por escoitarnos. Tedenos en todas esas redes. En todas, en todas. Ata pronto. A coidarse. Oh yeah.